Bienvenidos a una nueva edición de Vigo a Debate. En esta ocasión vamos a tratar un tema que yo creo que es muy importante, porque hablamos de salud y de salud mental, que es un término que cada vez gana más protagonismo en los medios de comunicación y evidentemente creo que es algo muy necesario y por eso queremos tratarlo en este Vigo a Debate, porque hay palabras como son ansiedad, depresión, que cada vez escuchamos más, y quizás no tanto la palabra suicidio, porque ha sido durante mucho tiempo un tabú en los medios de comunicación que creo que se está rompiendo por fin, porque hay que hablar de ello, porque es una realidad que no solo afecta a Vigo, a Galicia, sino a todo el territorio nacional, porque los datos hablan por sí solos. En 2020, que ha sido el año 1 de la pandemia, ha sido el de más suicidios en la historia de España, desde 1906. ¿Y por qué desde 1906? Porque es el primer año que se tienen registros oficiales. Fueron 3.941 personas, casi 4.000, las que se quitaron la vida en nuestro país. Hablamos de la primera causa de muerte no natural en España y entre los jóvenes contamos desde 15 a 29 años, por ejemplo, triplica a las muertes por accidente por tráfico. Y cuando hablamos de la pandemia y de cómo ha afectado al sector más joven de la población, se habló mucho a principios de este año de esta estadística. De 0 a 29 años, fallecidos por COVID, 84, en 2020 hablo, suicidios 314. De 30 a 39, por COVID murieron 147 personas, suicidio 411. Y de 40 a 49 años, por COVID murieron 546 personas y por suicidios 754. Datos que producen escalofríos y creo que tengo una mesa de debate inmejorable para que expertos sobre la materia nos ilustren de cómo hemos llegado hasta aquí y sobre todo también yo creo hacerlo de una manera didáctica y aprender entre todos cómo podemos detectar señales y cómo ayudar a esas personas que lo están pasando realmente mal y muchas veces es que la gente que está a su alrededor no sabe cómo actuar. Así que presentamos a los tres invitados que nos acompañan el día de hoy, todos ellos de forma telemática, además desde diferentes puntos de la geografía. Saludamos en primer lugar al presidente de la Federación de Asociaciones de Familiares y Personas con Enfermedad Mental de Galicia, FEAFES, que es la principal asociación que trabaja en Galicia con personas con enfermedades mentales. Su presidente es Xosé Ramón Girón. ¿Qué tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Muchas gracias por invitarme ao debate. Nada, todo un placer, Xosé Ramón. Tamén está con nós la coordinadora del Grupo de Salud Mental de la Sociedad Española de Medicina de Urgencias y Emergencias, el SEMES, y que es médico de urgencias hospitalarias en el Hospital Gregorio Marañón de Madrid, que por cierto que fue el Gregorio Marañón uno de los primeros en dar la voz de alarma este pasado verano al ver cómo se multiplicaban las urgencias pediátricas por motivos psiquiátricos. Es gallega, la tenemos en Madrid. Iria Miguel, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Buenas tardes, Marci. Gracias por contar conmigo y bueno, un honor estar en Galicia otra vez y sobre todo en una mesa de este nivel en la que estoy segura que vamos a aprender todos mucho, que es al final, ¿no?, la batalla que tenemos que ganar. Sí. Y también está con nosotros la coordinadora del Grupo de Intervención Psicológica en Catástrofes y Emergencias del Colegio Oficial de Psicólogos de Galicia, Ana Núñez Rubines. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Buenas tardes y muchas gracias también por invitarme en esta ocasión. Pues una vez presentados, y sois vosotros los que yo he hablado mucho al principio dando datos, pero quería preguntaros a los tres en primer lugar, ¿por qué hemos llegado a esta situación? ¿Por qué se está multiplicando, creciendo exponencialmente año tras año el número de suicidios? ¿Fue la pandemia el que provocó esta explosión o esto ya venía de antes? Podemos empezar en esta primera ronda de respuestas pues por el orden que os he presentado, así que, Xosé Ramón, comenzamos contigo. Bueno, realmente, por lo que sabemos, en principio, os datos sobre suicidio ao largo dos últimos 40 ou 50 anos tiveron unha evolución que ten bastante que ver ca situación xeral das persoas. É dicir, hubo unha baixada enorme no porcentaxe, me refiro a nivel mundial, de suicidios hai uns anos, coincidendo ca mellora sobre todo das condicións de vida das mulleres na India, na China, etc. Logo, hai un aumento considerable xa en España, coincidindo ca crisis do 2008. É dicir, dá a impresión de que, dende o punto de vista en fin, dos números máis grosos que se poden por arriba da mesa, que o suicidio, bueno, pois aumenta en contextos de dificultad para as persoas. É dicir, en contextos de crisis económica, de crisis social, de inseguridade, de medo, podemos mezclar aí 20.000 cousas, pero parece ser
que sí que é un factor moi determinante en canto ao número total de suicidios. Iria, cales que son as principais razóns desta situación? Bueno, pois, desde logo, levamos un incremento, non, de 2 anos consecutivos, este ano xa dun 7,35% de suicidios consumados. A verdad que eu creo que estamos vivindo un contexto ahora mismo, non, desde fai 2 anos xa, de unha mensaxe de morte constante, non, de non saída, sobre todo para esa poboación xove, non se ve unha meta, e todo isto sumado a unha forte crise, non, económica e sociosanitaria. Se a todo isto engadimos un problema, non, que ahora sí que por sorte, por desgracia, estamos a falar del, da saúde mental, pero un problema que xa ven desde fai moitos anos, non? Estamos infradotados de personal e de recursos para a asistencia da patoloxía de saúde mental. Entón, eu creo que isto foi, bueno, pues un pouco xa a explosión, non, dun problema que se ven identificando desde xa fai anos, e, por suposto, a pandemia foi o detonante final, non, para este incremento tan brutal que estamos xa non só a percibir nos servicios de urxencias e emerxencias, senón tamén a ter datos, non? Ana? Estou de acordo totalmente con eles, non, que a pandemia, pois obviamente sí que afectou a este número de suicidios que se están producindo cada ano. Pero é verdade que tampouco podemos botar toda a culpa a pandemia, sino que un suicidio é algo resultado dunha multicausalidade. Hai moitos factores que están implicados en que ao final acabe ou se produza un suicidio, non? E é verdade pois, que sí que a sanidade ahora mismo pois non está dando resposta a todas as demandas que hai, pero tamén é verdade que hai problemas económicos, hai problemas que veñen dende antes, non? A xestión emocional na poboación é algo que realmente está abandonado, e que eu creo que debería de empezar xa nos centros educativos a meter esa asignatura como algo moi importante. E, dende logo, que os profesionais da saúde mental que se teñen que acercar á poboación. Non pode ser que unha persoa con ideación suicida teña que esperar 3 meses por unha cita. Entón, creo que hai moitas causas ahora mismo que están incidindo neste aumento de número. Sí. Antes falaba de datos a nivel nacional, pero, por exemplo, na área sanitaria de Vigo creceron un 17% os suicidios, quitaron a vida a 66 persoas no ano 2020. Comentaba agora, Ana, o tema de levar este tema aos centros educativos, que un dato de Save the Children é que os nenos con trastornos mentais se triplicaron, que para os maiores, coa pandemia. Non sei se Iria, por exemplo, que traballa en urxencias, tamén cada vez recibe xente máis xoven con problemas, con trastornos mentais. Sí, por suposto, non? Eu creo que o cambio fundamental nestes 2 últimos anos é a idade do que estamos vendo, non? Sempre houve casos, por suposto, na xente máis xove, pero desde logo os intentos son chamativos xa desde unha primeira fase, quero dicir, cando se terminou o primeiro confinamento, ven con diferentes manifestacións, por suposto, os intentos autolíticos, pero pasando por intoxicacións, por motivos de consulta de sintomatoloxía ansiosa depresiva, e sí, cada vez en xente máis xove, a verdad, non? Que foi sorprendente, pero de alguna forma esperable, non? Os compañeros tamén das urxencias pediátricas tamén acusan, bueno, pois este motivo xa en xente todavía máis xove, non? Os a menores de 16 anos. A traducción, pois, é ese incremento, non? Na poboación de 15 a 29 anos dun 250%, non? De intentativa de suicidio, non? Nestes 2 últimos anos, que terrible. Falábamos en unha ocasión, recordo con Xosé Ramón en Radio Vigo, de que en Galicia, maioritariamente, as persoas que se quitan a vida son homes, pero creo que Xosé Ramón xa está aumentando tamén o número de mulleres e de nenos e nenas. Sí, bueno, hai un aumento bastante importante, hasta un 8,7, creo, dende o ano, pois, houve aí un pico no 2014, ora, co tema da pandemia, se superaron esas cifras, non? Que viñan un pouco lastradas pola crise económica. Bueno, é evidente que nós que pensamos dende as asociacións, nós o que si vemos é un aumento moi importante do nivel de sufrimento psíquico da xente. E a partir de aí, cada un reacciona como bonamente pode, como todo na vida, non? Entón, bueno, pois, hai un aumento do sufrimento psíquico, onde, como Diana, pois, influyen
20.000 cousas, e a expresión dese aumento, dese sufrimento psíquico, pois evidentemente, bueno, pois se manifesta en todas as facetas da saúde mental. Por outro lado, si é certo, e é moi importante, se está comentando de que a pandemia nos pillou cos deberes sin facer, no senso de que vimos desde fai 30 anos, 40 anos, desde que se plantexou o debate nos 90 na Lei Xeral de Sanidade, que, bueno, de que a saúde mental había que darlle un pulo, non? Nos que pensamos? Nos pensamos que hai algo moi importante. A saúde mental, con ser un problema asistencial importante, nos decimos moitas veces, para que se nos entenda, que os médicos e os medicamentos non son suficientes. É dicir, nos existimos como movimento asociativo precisamente por eso, porque non nos dábamos conta de que as persoas con unha enfermedade mental, sobre todo falando de persoas con enfermedade mental crónica, persistente, con moitos anos de evolución, etc., os médicos e os medicamentos chega un momento que teñen unha importancia relativa, pois porque no día a día desa persoa, no apoio á súa rehabilitación, á súa reintegración, na volta á sociedade, realmente fan falla moitísimos outros servicios, fan falla outro tipo de cousas que non teñen absolutamente nada que ver co mundo sanitario. É dicir, a saúde mental é un problema de saúde pública, non é un problema, se concreta un a un, cada persona que o sufre. Pero en Galicia, neste momento, temos algo máis de 80.000 persoas con certificado de discapacidade por enfermedade mental. Unha auténtica barbaridade, 80.000. É dicir, é un problema de saúde pública e, como tal, debería de tratarse. Sacalo, entre comillas, de reducir a un problema estrictamente sanitario, porque é un problema que va moito máis alá. Os sanitarios non teñen capacidade de incidencia nos factores que provocan todo este tipo de situacións e non teñen capacidade de incidencia absolutamente ninguna en todo o que é o tramo despois de que unha persoa enferma, todo o tramo vital de recuperación desa persoa. Entón, habría que ampliar moitísimo pois o radar das cousas que hai que facer e implicar a un montón de institucións e non somente falar do tema sanitario, non? Respecto á incidencia da pandemia, a nos preocupa algo, bueno, nesto somos quizá un pouco egoístas. Hai dentro en urgencia seguramente o bichedes moitas veces, non? O que se chama a lei da demanda inversa, é dicir, que as persoas que máis demandan ocupan máis espacio que as persoas que máis o necesitan. Non sei se me explico. E este é un fenómeno que habría que, bueno, pois estudar. Habría que tentar de buscarlle remedio e, sobre todo, habría que pensar que os profesionais sanitarios teñen uns límites que non poden pasar. Porque o seu traballo é o que é, e a partir de aí non poden facer máis. Por exemplo, sabemos que hasta, por lo menos en Galicia, no único estudio así potente que hai, que hasta un 70% das persoas que se intentaron suicidar ou se suicidaron, no último mes, un 70% habían acudido ao seu médico de cabecera. Entón dices, caramba, habrá que traballar cos médicos de cabecera neste tema de maneira moi profunda. Que ocorre? Que hai algo que é absolutamente imprescindible, que ese profesional, para poder traballar neste campo, necesita tempo. E, sobre todo, necesita continuidade no traballo que fai ca xente, non? Pero, bueno, en fin, eu tento falar demasiado, me parece que vos pasa. Vamos deixarlle a Ana que interveña. Foi moi ampla esta exposición de Xosé Ramón, pero Ana, incides aí que hai un problema dentro do sistema sanitario que agora mesmo non dá resposta ao problema que xa é unha realidade. Sí, enlazando co que decía José Ramón, é moi importante que ao lado dese médico de cabeceira haxa un profesional de saúde mental o que se poda derivar e que este cerca da poboación, e que xa se lle poda dar unha resposta a esa persoa que está facendo unha demanda, non? Realmente este é un problema que nos estamos atopando. Nos desde emerxencias é verdade que
moitas veces vamos a atender pois, a eses pais que o fillo se acaba de suicidar e repítese a historia de que no último mes, precisamente, estuve en urxencias, pediron os médicos que o ingresaran, pois que vían moito perigo, e non atópanse realmente desamparados, non atopan unha resposta para ese fillo, non saben como axudalo, non encontran os profesionais que realmente lles estén axudando, e ao final parece que un final no que non se pode facer nada, que temos que aceptar que ese vai a suicidar, e non pode ser así. Eu creo que hai algo máis que podemos facer, non? E algo está fallando nesta sociedade. Desde logo, é o que digo, hai que replantexar moito os protocolos, como se está levando todo, meter esas figuras de psicólogos dentro dos centros educativos, que dende moi pequeninos xa nos enseñen pois esa educación emocional, a saber gestionar adecuadamente pois as emocións, a saber dar frente aos problemas, estrategias para afrontar os problemas que nos atopamos na vida diaria, fomentar a resiliencia e dar resposta pois a pequenos problemas que se atopan os nenos e que se sepan gestionar adecuadamente. E despois xa no outro ámbito, pois, na sanidade, pois, iso, a saúde mental que se acerca á poboación, que sexa pois, ao lado do médico de cabeceira, aumentando o número de profesionais, psicólogos, psiquiatras, en saúde mental, e tamén en servicios sociais, que conten con eses profesionais que den unha resposta máis rápida, que a xente non teña que estar esperando tanto tempo para encontrar unha posible solución aos seus problemas, que non se encontren desamparados. Por lo que me comentas, Ana, e tamén escoitado a Xosé Ramón, non sei que opinará aí ao respecto, temos agora mesmo unha ausencia total de políticas de prevención, podemos dicir. Non só digo a nivel estatal, senón tamén a nivel das comunidades autónomas que teñen transferidas as competencias en sanidade. Bueno, Sí, eu creo que é un problema... En Galicia temos un proxecto sin desenrolar de comisión interministerial para a prevención da conduta suicida, etc., que presentou o conselleiro, xuraría que no ano 2018, pero que todavía está por desenrolar. Incluso se falaba da implementación dun teléfono específico, etc. Pero, bueno, Pedro Sánchez tamén falou a finales do ano pasado, do famoso 024, creo que todavía non funciona. É dicir, saúde mental, polo motivo que sexa, non acaba de atopar o seu sitio dentro das prioridades dos nosos dirixentes. E que ocorre cando hai unha crise como que vivimos actualmente, as posturas reventan. É dicir, ahora mesmo temos un porcentaxe, por exemplo, de profesionais sanitarios con problemas de saúde mental enorme. E iso se sabía desde o principio que iba a ocurrir. Bueno, pois, claro, probablemente nadie pensaba que isto podía chegar a donde chegou. Os expertos decían que sí que iba a chegar incluso máis, non? Penso que hai que replantexarse de cabo a rabo. É dicir, a saúde mental necesita que se senten ao redor dunha mesa todos os que fagan falla que se teñan que sentar e decidir criterios. E fundamentalmente, que? Inversión. Fan falla un mogollón de euros para empezar a cambiar esta situación. Hai unha escasez de personal enorme. Nós estamos a cola dos estándares europeos en psicólogos, psiquiatras, etc. Pero estamos todavía moitísimo máis a cola no tema de rehabilitación, no tema de apoio ás familias, no tema de apoio a conduta suicida. Todavía ni siquiera temos un protocolo estandarizado de tratamento do duelo despois do suicidio. Todavía non temos estabilizado un sistema de apoio ás familias dos suicidas. Non temos estandarizado un sistema de apoio aos sobrevivintes do suicidio, etc. É dicir, temos moi mal feitos os deberes, isto é a verdade, e penso que xa vai sendo hora de que todo isto vaya para diante. Hai unha cousa que tamén nos preocupa, e é que, si ben parece ser que os factores de risco asociados a trastornos de saúde mental teñen moito que ver
co medio social no que se move esa persona, definir todo isto como enfermedad mental nos parece un pouco exagerado. É dicir, por qué? Porque unha enfermedad conleva un diagnóstico e un tratamento. A polimedicación en saúde mental sabemos que fai daño. O consumo de un montón de medicamentos, como poden ser horas que están moi de moda os antidepresivos, bueno, pois hai todo un debate sobre eles, non vou entrar máis. Hai un debate enorme sobre eficacia, etcétera, e problemas de efectos adversos antidepresivos. E habría que pensar que a mellor habría que buscar outras alternativas. Non centralo todo na medicalización das persoas. Non podemos medicalizar o 25% da población. Eso parece algo que de puro sentido común. Non? E o problema cal é? O problema é que establecer mecanismos alternativos ao tratamento farmacolóxico é moito máis complexo, moito máis caro e moito máis complicado. Eu entendo que os profesionales sometidos a unha altísima demanda teñen que dar saída, e a saída máis rápida e a saída máis cómoda de medicalizar. Agora ben, este non debería ser o sistema. Iria. Bueno, a ver, por partes. En canto, bueno, pues os recursos evidentemente sí que estamos infradotados, non? En España contamos con 25 profesionales de salud mental por cada 100.000 habitantes frente aos 150 que ten Suecia e os 200 que ten Finlandia. Eso por unha parte. Destacar ese rechazo pese a estrategia, non, que está xa pactada, non, firmada de saúde mental a nivel nacional de 2022 ata 2026, centralizado tamén con ese teléfono 024 pendente de funcionamento, ese rechazo, insisto, non, ao plan específico para o suicidio que, bueno, é alarmante, non, estando vivindo outra pandemia, non? Entonces, sí, faría especial hincapié en ter en mente, non, que fan falta máis recursos, non? O problema de saúde mental é algo que se ven falando desde fai moitos anos e a pandemia puxo en evidencia. En canto que se refería a José, bueno, do tratamento, eu creo que os profesionais sanitarios, pese a todo o cansancio que estamos sufrindo, non, e vivindo, esa peculiar ola de saúde mental que temos, con un 14,5% de profesionais sanitarios que estivemos en primeira liña incapacitados, ese 14,5% para desenrolar, non, a súa actividade profesional, é terrible, pero pese a eso, confío e estou segura, non, de que non se está a medicalizar demais ou nin tan sequera non a tratar peor, non, que é o que se pode traducir. Creo que estamos infradotados, é unha loita común que temos profesionais e sanitarios, non, pero desde logo non estamos a facer as cousas non mal, non, sino depresa. Eu creo que estamos nun momento dunha crise sanitaria auténtica. Pola parte que me toca como profesional de urxencias e emerxencias, que vos vou contar, non temos unha especialidade reconocida, non? O sea, non podemos traballar baixo o amparo da administración, co cual, imaginadevos, non, por onde habería que empezar. Pero máis aló de todo isto, eu creo que ten que ser unha loita común, non, de pacientes e sanitarios para implementar a estrategia de saúde mental e esos son recursos e máis recursos, non? Pois, por suposto, a abordaxe da patoloxía de saúde mental en calquer ámbito ten un componente multidisciplinar con especial componente social, non? Esa abordaxe tamén nos traballamos man a man desde os servicios de urxencias cos compañeiros de traballo social, con psicología clínica, cos compañeiros de psiquiatría, por suposto. Entonces, bueno, nos estamos nesa primeira asistencia porque non hai que olvidar, non, que esa primeira fase en que o paciente chega tras precipitarse, tras intentar ahorcarse ou incluso tras unha intoxicación medicamentosa, non, con finalidade autolítica, os urxenciólogos e as urxenciólogas estamos en primeira liña. Unha vez que os estabilizamos, temos esa seguinte fase. Non é só unha detección, sino unha estabilización hemodinámica real, non? É un momento de compromiso vital e posteriormente temos que facer, bueno, pois un pouco esa derivación ou filiar un pouco máis ante que caso de patoloxía de saúde mental estamos un paciente que acaba de suicidarse. E, efectivamente, moitos deles, como ben dicían os meus compañeiros, non, pois hai unha asociación directa a condicionantes sociais, trastornos depresivos, por suposto, e síndromes ansiosos. Iria, xa que traballas aí nun hospital, comentaba Xosé Ramón que cada vez son máis profesionais sanitarios os que teñen problemas de saúde mental. Iso é unha realidade que podes constatar, por exemplo, no teu hospital en Madrid?
Sí, bueno, eu falo xa en nombre de todos os profesionais que estivemos e estamos, que non se nos olvide, en primeira liña, non? Os últimos datos que temos, bueno, que hasta máis dun 50% dos profesionais estamos sufrindo dunha forma ou outra ese síndrome, non, do profesional queimado, un 14% dos profesionais sanitarios estarían neste momento non capacitados para poder traballar debido a problemas de saúde mental, sendo os máis frecuentes, non, os síndromes ansiosos, trastornos do sono que veñen implícitos e sintomatoloxía depresiva. E un dato todavía máis grave neste contexto dos sanitarios é que o 69% daqueles que necesitaban asistencia, axuda, non a solicitaron. É dicir, entre os profesionais sanitarios existe un tabú á hora de pedir axuda a nivel de saúde mental. Non? Eu creo que iso é Parece que perdemos aí a conexión. Sí, A ver, perdonade. Iria, ahora te escoitamos, parece. Ahora. Sí. Perdón. Bueno, pois insisto, non, que eu creo que desde os profesionais sanitarios xuntase moitos factores, non? Como ben dicíamos en relación cas causas multifactoriales en calquer dos ámbitos, non? A patoloxía de saúde mental en canto a síndrome depresivo e ansioso, bueno, pois vemos dun cansancio extenuante, de ver terror, de non ter unha data de finalización, non, desta pandemia e é moito tempo, non? O que estamos a vivir, nadie, evidentemente, non, como sociedade non nos lo esperábamos e, por suposto, como sistema sanitario non estábamos preparados. Ademais de todo eso, insisto, non, a especialidade de urxencias e emerxencias non é unha reclamación en balde, non estamos a pedir un sueldo, non, nin unhas mellores ni siquiera, non, de condicións, é polos nosos pacientes. Nos ter unha formación homologada, non, homoxénea en todos os servicios de urxencias, eso como profesionais tamén nos daría unha tranquilidade, non? Queremos dar o mellor para os nosos pacientes, é o único que reclamábamos, non? Con esa especialidade tan sonada, non, desde a nosa sociedade científica, o que queríamos era un amparo, non? Era ter ese abrazo por parte da administración para poder traballar de outra forma e bueno, non barro para casa, desde logo, que insisto, é unha demanda para os pacientes, que ao final, ao cabo, é a nosa razón de ser, non? E baixo ese amparo, estou segura de que os términos de patoloxía de saúde mental nos profesionais de urxencias e emerxencias estarían cambiados. Que implica eso, non? Que vai pasar no futuro? Estamos ante unha primeira liña de batalla na sanidade, como son os servicios de urxencias e emerxencias, entre cabreada e cansada, non? Porque a verdad que xa a vocación non é o único argumento, non? Facemos unha pausa publicitaria e agora deixémoslle falar a Ana porque ten moito que comentar e ademais quero añadirlle unhas preguntas máis. Así que agora retomamos este debate tan interesante sobre a saúde mental aquí en Televigo.